De Rosalía de Castro. Eu direivos tan só que os meus cantares así san en confuso d'alma a mí, como saídas profundas carballeiras o comezar do día. Romor que non sabe si é rebuldar das brisas, si son bellos das flores, si son agrestes misteriosas amores, que neste mundo triste o camiño do ceo buscan perdido. Ahora sí. ¡Ay, qué calor es!